Natalia Lema presentou o seu primeiro poemario Do amor e do delirio. Nel amosa súa idea de que o amor é o vehículo que move o mundo. A escritora Natalia Lema ven de presentar o seu último libro Do amor e do delirio en Mazaricos. Trátase do primeiro poemario da autora nada en Vimianzo, que comezou a coller forma durante o confinamento. A verdade é que o escribín no confinamento, que para mí pois foi, como a todos, unha época difícil. E o que quería pretender a través desta escrita era dicir que o amor é o vehículo que move o mundo. E como tal é capaz de incidir en nós, de cambialo, e neses momentos onde non hai pois contacto físico, a poesía, a escrita, as mensaxes e o contacto son primordiais para poder seguir erguéndonos, levantándonos, acudir ao traballo e, de alguna maneira, pois, deixar o medo atrás que tanto nos infundiu esta pandemia. Hai moitos poemas, a verdade é que sí, están ilustrados, moitos deles. Lema comezou a escribir dende pequena, facéndose con varios premios e dando salto ao mundo literario no 2016. A rapaza, dende ben nova, se leía mosando a leña da cal estaba feita. Víanselle xeitos e alma de escritora. E por si as letras non fosen alimento de abondo para o seu espírito inquedo explorador, ela mesma, farta de talento e abelencias, ilustra as súas obras. Do amor e do delirio é unha recompilación de poemas de amor. O amor, dende tempos moi pretéritos, foi o xeito de creatividade artística e mesmo de culto. Natalia Lema comezou a súa andadura no mundo literario con Boas e a este seguiulle Prevención de riscos agrarios na Costa da Morte, un manual onde afondan os perigos intrínsecos do sector primario. Na súa última obra, afondan o amor, a distancia e a guerra. Fala da distancia coas aldeas, fala da distancia coa nosa historia, coa Galicia profunda. Pero ao mesmo tempo tamén é un libro de fisterras, de amores imposibles, de frustracións, de paixóns. É dicir, todo o que merece vivir na vida, todo o que realmente merece ser vivido.